Pleno Rexurdimento, 1888. Unha das consideradas tres figuras máis grandes neste movemento, Manuel Curros Enríquez, vai publicar un libro chamado O Divino Sainete. Nel, o noso protagonista, que é tamén o noso autor, vai percorrer un tren composto por 7 vagóns, cada un deles representando un pecado capital. Haberá algún que dirá que o tempo lle fixo xustiza á obra de Manuel Curros Enríquez, pero tristemente gustaríame discrepar. Curros Enríquez non ten nin a metade do coñecemento que se merece e do recoñecemento que se merece. Ben é certo que é un dos autores máis coñecidos da literatura galega, pero realmente alguén fora do mundiño que a literatura galega ti lle comentas o nome de Rosalía e te dirá, home, Rosalía é o mesmo con Pondal, pero se lle pregunto a alguén do meu curso quen é Curros Enríquez, moi pouca xente vai saber dicilo. É que se me parece inxusto que non se lle recoñeza a día de hoxe como un dos máis grandes, que é o que se merece. Imaxinade o nervioso que me pon que as reaccións cando saiu por primeira vez, cando publicouse por primeira vez o Divino Sainete, a reacción dos periódicos foi extensamente reservada. E ollo, non estou a criticar o que fixeron os periódicos naquel momento. A Igrexa era un organismo increíblemente enorme. E promover un libro que critica tan duramente a xestión desta era un movemento arriscado, como mínimo. Pero que lle atope sentido á decisión dos periódicos naquel momento non significa que me parezan xustas. Aínda así, considero que este descoñecemento da obra aumenta a súa calidade nos meus ollos. E como pode ser isto? Como pode ser? Fácil. Eu cando lín Follas Novas, ou eu cando lín Cantares Gallegos, eu tiña as expectativas polo ceo. Pero polo ceo, porque era o magnum opus da persoa máis importante para a literatura da lingua en completo. Sen embargo, o Divino Sainete, escoitara algunha que outra vez falar de él en clases de literatura galega, pero xa está, non tiña ningún tipo de expectativa, e esa grata sorpresa aumenta a calidade do título inmensamente. E que en palabras do inigualable celanovense Celso Emilio Ferreiro, e cito: o Divino Sainete é o máis importante monumento da literatura galega de todos os tempos. Chega a unha altura nunca alcanzada na lingua galega e incluso na española habería que remontarse ata Quevedo. Este libro é por moitos considerado o magnum opus dun dos autores máis importantes da literatura galega. E hoxe veremos por qué. Entón, bueno, esta é a presentación, estou desde o móvil, así que perdón se me movo moito, non é a miña intención. Preferiría facelo no ordenador, pero non fun capaz de gravar a presentación. Entón, bueno, como estaba a dicir, gustaríame empezar esta análise por unha das súas das características máis alabadas do libro, que vería sendo a estrutura. A un lector casual, a obra lle podería parecer unha parodia da Divina Comedia de Dante Alighieri. E ben é certo que a obra denomínase como tal. Pero unha modernización da historia da Divina Comedia. Un cambio de métrica a unha máis á moda. E o constante respeto e sentimento de inferioridade e pequenez que expresa constantemente Enríquez hacia Dante, a un lector avispado poderíalle parecer que non é unha parodia e que empeza a tratarse máis dunha adaptación
da historia a unha reimaxinación, en certo modo, de como sería a historia de Dante Alighieri se vivise nas condicións nas que se escribiu o Divino Sainete. Coñecendo o habitual ton burlesco de Enríquez, pois sorprende, porque Enríquez se coñece por ser ácido, por meterse con todo e con todos, é como o South Park da época. Lle dá certo... pois certo respeto, porque dende logo a Divina Comedia é algo con que non te tes que meter. Falando do ton ácido deste home, perdón que non sei pasar a páxina agora. Falando deste ton, estaba a dicir, aínda que o autor trate con sumo respeto a obra na que basease, todo alleo ao que sea a obra original é criticado, ridiculizado e caricaturizado. Os fanáticos dos habituais cinismo e acidez do autor non serán defraudados. E tanto foi así que nada máis publicar a obra, a condesa de Pardo Bazán estaba tan enfadada coa súa suposta, porque non se di directamente, pero é implícito, coa súa suposta aparición no canto terceiro como incesante negadora do movemento de resurdimento da literatura galega, que Antonio Martínez Salazar, que era o editor do libro, tivo que prometer publicarlle a Emilia Pardo Bazán unha obra a ela tamén, para estar en paces. Que eu creo que di moito, ao menos resultame unha anécdota que di moito sobre o estilo de Enríquez. Pois sí, o sea, nada e ninguén estaba a salvo. E menos incluso se pertences á igrexa ou aos absolutistas carlistas, que, bueno, adoitan ser pois temas recurrentes nas obras de Curros Enríquez, e ven o seu máximo auxe en cantidade de veces tocada no Divino Sainete, e a partir del pois vaise como frear un pouco con ese tema. O máis fascinante, considero eu, o máis fascinante desta obra é como enlaza o seu ton burlesco coa trama dun clásico intocable como é a Divina Comedia de Dante Alighieri, que, bueno, ben é certo que pecaba tamén un pouco de chinchón coa realidade momentánea, pero nin de broma era Curros Enríquez. Bueno, e fai todo isto, o sea, implementa o seu ton burlesco nun clásico mentres que o adapta. Eu, ao menos eu, penso que é algo fascinante. É algo fascinante. Ben é certo que lle teño un respeto un pouco moi subxectivo a Divina Comedia de Dante, pola edade na que lin a obra, pero penso que che guste ou non a original, é algo moi respetable o que Curros fixo con ela. Pasamos entón á trama. A trama, como se pode intuir ao ser en unha parodia, é casi punto por punto unha réplica pois dos primeiros 33 capítulos da comedia italiana, aquela parte na que va ao inferno. Entón, bueno, son o mesmo porque ambas empezan con xubileos. Na obra de Dante sería o decretado do Papa Bonifacio VIII, e a de Curros co decretado polas bodas de ouro da ordenación sacerdotal de León XIII. Ambos teñen un guía, xa sexa Virxilio, na de Dante, ou por aquel entón difunto autor Francisco Añón, na de Enríquez, que les leva por 7 círculos ou vagóns
que representan os pecados capitais ata chegar a unha meta que se coñece dende o principio. Entón, a obra do celanovense vaise dividir en 8 cantos. Un primeiro no que a Santa Compaña lle fai subir ao tren ao protagonista. Un segundo que denuncia a injustiza que foi a morte de Francisco Añón e o procesamento do libro Aires da miña terra por parte do xuíz Mella Montenegro. Esta crítica a pois esta censura se fai a través dun vagón adicado á pereza. Un terceiro canto no que se visitan dous vagóns, un de envidia no cal denunciase a ceguedade dos que intentan parar o resurdimento, e outro de gula nos que atopamos literalmente clérigos devorando restos humanos, un cuarto no que a ira é representada por un grupo de rebeldes, se non entendín mal, un quinto no que se visita a luxuria, cunha, digamos, curiosa experiencia erótico-mística, e un sexto no que se ven a avaricia e a soberbia e se relata a chegada dos nosos protagonistas a Roma, un séptimo no que Curros e Añón llegan ao Vaticano, e un octavo no que Curros convence ao Papa dun cambio de actitude para ser menos materialista e, pois, centrarse máis nos valores cristiáns que se supón que fan a Igrexa e que non se están a cumprir. O final é agridulce, polo cual se agradece a eliminación da palabra comedia do título, porque ao final non sabemos se o Papa cumpliu ou non a promesa de facer o que Curros dicía, porque primeiro Añón duda se o va a facer ou non realmente, e logo basicamente lle di Curros: eu podo creer, eu podo non creer, pero o que non vou facer é dudar. Bueno, con ese final semi-aberto, semi-agridulce, pois remata a obra. É que podería pasar aquí horas e horas alabando cada unha das características que merecen alabanzas neste libro, pero penso que xa chegou, xa quedou bastante claro que penso que este libro é excelente, especialmente se tes en conta o contexto histórico, e que a través de inxeniosa linguaxe e cómica satírica, Curros Enríquez deixa clara a mensaxe que quere transmitir dunha forma entretida e constantemente boa. Cal é a mensaxe? Penso que é obvio. Enríquez deixa en todo momento claros os seus pensamentos sobre que a Igrexa actúa de forma contraria ao que a súa relixión pensa e en contra da censura dos libros ácidos e cínicos como os seus. E sabedes que? Ten razón. Curros Enríquez ten razón ao longo de todo este libro. Os libros de comedia cínica e ácida son un agasallo para o mundo. Xa sexas un lector extenso e experimentado ou simplemente un lector casual que quere pasar un rato agradable e cheo de risas. Así que, sabedes que? Penso que, honestamente, xa basta. Xa basta de non dar a Curros Enríquez o recoñecemento que realmente merece. Xa basta de pasar por encima a Curros Enríquez cando se ensina literatura nos colexios como se fose un autor máis, porque non o é. Curros Enríquez é un autor como ningún outro. E, honestamente, eu non son a persoa máis familiarizada coa antoloxía de Manuel Curros Enríquez, pero penso que dá igual. Eu ao ler este libro xa son perfectamente capaz de darme conta que este é o clímax dunha vida literaria
chea de obra maestra tras obra maestra. Sinceramente, non comprendo por que non lemos libros deste home nas escolas. Porque teño dous cousas que dicir. A primeira, este libro merece ser leído por todos os galegos. E segunda, todos os galegos merecen ler este libro. Moitas grazas.